Novas ferramentas de transmisión do coñecemento, novas oportunidades para a docencia e a divulgación, para o profesorado e o alumnado, tamén para o público en xeral. Estas son as pretensións da colección Vídeos Didácticos impulsada polo Servizo de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago de Compostela. Posuímos máis de 500 anos de experiencia no ensino e somos conscientes de que os saberes transitan a través de medios diversos. Sabemos tamén que as xeracións máis novas prestan especial atención aos contidos audiovisuais. Queremos mostrar o mellor de nós, o noso máis prezado capital, o talento das mulleres e homes que conforman a universidade. Farémolo a través de breves pezas audiovisuais creadas co rigor e o aval científico e académico de especialistas universitarios e vehiculadas a través da lingua propia desta institución, o galego. Estamos seguros de que estes vídeos didácticos serán útiles para moitas persoas. Nacen con esta idea.